Que tal, saúdos? Moi bons días e benvidos ao pabillón José Luis Pérez Canca, o Carranque, como se coñece popularmente, en Málaga, onde acaba de comezar a eliminatoria de semifinais da European Cup 2025-2026. Partido de ida a xogar na pista do Costa del Sol Málaga, o equipo que exerce como anfitrión diante das galegas do Atlético Guardés, que teñen a primeira posesión e que acaban de abrir a conta por medio de María Sancha. Polo tanto, por diante o Guardés xa neste partido que acaba de comezar, e no que hai en xogo unha praza para a gran final da European Cup, o torneo continental no que xa nos teñen afeitos os equipos galegos a estaren. Hai 2 temporadas xogou o Guardés a final desta competición. Perdeuna co equipo turco do Konyaaltı e a temporada pasada foi o Balonmán Porriño o que chegou á eliminatoria decisiva. Tampouco puido facerse co título diante do Valur, que foi finalmente o cadro islandés o que levou o triunfo. Acaba de empatar o Costa do Sol Málaga nesta primeira posesión. Polo tanto, temos o empate a 1 no marcador. Xoga xa o Atlético Guardés. Repasamos as convocatorias dos dous conxuntos porque teñen matices. As guardesas de Ana Seabra recuperan a Cristi Fuentes, volve a pivote pucelana despois de 4 meses de lesión de nocello, aínda que non está recuperada por completo, pero sí que está hoxe coas súas compañeiras. Polo tanto, por fin Ana Seabra, despois de moitos meses, puido facer unha convocatoria coas 16 xogadoras do primeiro equipo. Aí está Cecilia Cacheda, que marca o segundo. 1-2, gaña o Guardés, que está a levar a iniciativa nestes primeiros minutos. Dicíamos da convocatoria formada por Sabina Mínguez co número 1 co 4 África Sempere, 6 Jazmín Mendoza, 7 Blazka Hauptmann, 10 para Lorena Tellez, 11 Cecilia Cacheda, 13 María Palomo, 14 Rosán Serrano, 15 Elena Martínez, 17 Cristi Fuentes, que volve a esa convocatoria, 18 Carme Castro, 23 Nerea Gil, 24 Ariana Portillo, 27 María Sancha, 38 Ania Ramos e 77 a porteira que ven baixo os paus, a Mancín Balsinch. Esas son as 16 xogadoras do Guardés que buscan unha praza na gran final desta competición europea. En fronte, o Costa del Sol Málaga, con só 14 xogadoras na convocatoria, un equipo que está plenamente centrado nesta competición. De feito, os 3 últimos partidos da Liga regular perdeunos, xa coa terceiro posto asegurado de cara aos playoffs, polo título, porque reservou o seu adestrador. Aí teñen ese gol do empate, 2-2 por parte das xogadoras malagueñas. Moitas xogadoras do filial nestes últimos partidos. Pechou esa temporada regular en Arrecife, en Lanzarote, diante do Pechacancela, xa descendido, e que lle gañou por 26-21, para que se fagan unha idea da prioridade que lle dá Suso Gallardo, técnico, a esta competición. Aínda así, só ten 14 xogadoras convocadas neste partido. Son Alice Fernández, Martu Romero, Naira Solís, María de Uriarte, Estela Doiro, a guardesa, que volve despois dunha lesión, pero aínda con molestias musculares, Silvia Arderius, con molestias nunha deda, perdoen, Sole López, Rita Campos, Estichu Berasategui, Rocío Campilli, Espe López, Bárbara Piñeira, Isa Medeiros e Merche Castellanos. Ten Suso Gallardo baixas importantes. Aí está o lanzamento e o gol de María Sancha, o 2-3, o Guardés que segue levando a iniciativa, sempre por diante polo momento, nestes 4 minutos que levamos do partido. Ausencias importantes: Joana Resende, a portuguesa, Nixon Clavel, as dúas son laterais esquerdas. Para esta posición específica só conta con Estichu Berasategui, o técnico Suso Gallardo. Tamén falta Maider Barros, a exxogadora do Porriño, e Bárbara Vela, a pivote. Polo tanto, un plantel bastante curto para afrontar esta eliminatoria. Aínda así, pois empate a 3, outro gol máis de Martina Romero, desta volta para empatar outra vez o partido. Subía a parella francesa formada por Mathilde Cournel e Lorian Lamour, que acaban de obrigar a
facer de novo ese saque desde o centro para que inicie o Atlético Guardés este novo ataque. Circulando a pelota xa. Aí está Cecilia Cacheda. Xogando aí con María Palomo. María Sancha. Outra vez Ceci. Buscando a Ania Ramos. Pegada na esquerda. Perde a pelota Ania Ramos. Ollo que recupera o Costa del Sol. Pero recuperan a posición axiña as xogadoras de Ana Seabra. E inicia este ataque o cadro malagueño coa oportunidade por primeira vez no partido de poñerse por diante no marcador. Esta é unha eliminatoria, como a todas, a dobre partido nesta European Cup, que se vai disputar nos respectivos pabillóns dos dous conxuntos. Partido de ida aquí en Málaga, a volta na Sangriña dentro dunha semana. Non houbo desta volta xa acordo para disputar os dous partidos no mesmo pabillón como se adoita facer nas primeiras roldas polos gastos económicos que supón. Aí está ese ataque do cadro malagueño. Acaba perdendo a pelota Silvia Arderius e recupera o Atlético Guardés. Ollo con esa conducción, transición rápida María Sancha, ollo que se trabuca María Sancha no bote, perde o balón, recupera outra vez o cadro malagueño, que sae correndo, Espe López que marca o gol. E agora sí por diante o Málaga 4-3. Os 6 minutos e medio desta primeira metade. Polo momento vemos bastante efectividade nos dous ataques, nos lanzamentos a porta, as dúas porteiras que aínda non entraron en calor, nin Alice Fernández, a porteira do Málaga, nin tampouco a Mansín Balsinch. O lanzamento lonxano aí e o gol para volver a empatar a 4. E aí está o cadro malagueño que volve a iniciar. Aí está movendo a pelota desde atrás a central Silvia Arderius, comandando esas operacións con Espe López pola dereita. Crúzase aí Rocío Campilli. Volve a xogar Silvia Arderius, atención Espe López, quería meter a pelota interior cara a pivote e recupera a posesión o Guardés, que volve a ter a oportunidade de volverse a adiantar no marcador. Aí está Cecilia Cacheda. Pelota cara a esquerda para Ania Ramos, María Sancha, Cecilia outra vez. Cecilia, dende 7 metros, a despexe, agora sí, a parada de Alice Fernández. Perdes esa acción de ataque do Guardés. E xoga xa o Málaga que quere mover a pelota con rapidez. Quere chegar a xiña cara aos 9 metros do cadro galego. A pelota pola dereita. Rifada aí para Espe López que perde a posesión. Recuperou Ania Ramos. Atención na subida aí. O lanzamento que se estrela na trave, marcha fora. Non puido marcar o gol aí María Palomo. Volve a atacar o Málaga. Agora sí, con algo máis de pausa nese ataque, porque o ritmo que estábamos a ver nestes primeiros minutos, especialmente cando ten a pelota o cadro malagueño, que lembremos que só ten 14 xogadoras disponibles, estaba a ser bastante exixente. Esa primeira parada de Alice Fernández que víamos antes. A Mansín Balsinch que aínda non fixo ningunha parada. Imos ver se pode comezar a render pro cadro Guardés. A pelota atrás aí para Arderius. Arderius que lanza a Mansín Balsinch a man para facer a primeira parada. Recupera a posesión o Guardés. E volve ter ocasión de adiantarse no marcador. Aí está María Sancha. Xoga con Cecilia Cacheda. A pelota atrás que ia para Lorena Tellez, non puido chegarlle ese balón. E recupera a posesión o Málaga. Espe López, volve a perder a pelota Espe López, non está atinada nestes primeiros minutos. E aí está outra vez María Sancha para lanzar o ataque do Mecalia Atlético Guardés. Xogando con Cacheda. Esa con
Lorena Tellez, que actúa aí pola dereita. Ven Ania Ramos, que se cruza. Busca Lorena. Cecilia Cacheda, pelota interior aí para María Palomo. E o gol de María Palomo. 4-5, gaña o Guardés. Lembren que este é o partido de ida. Calquera resultado favorable ao Guardés sería unha grandísima noticia, porque despois queda a volta na Sangriña. E move a pelota xa o equipo malagueño. Un equipo malagueño que nos últimos años se instalou na elite do balonmán feminino español e que conta xa con varios títulos no seu palmarés. Ten unha liga que gañou en 2023, aí está ese gol agora desde os 6 metros para empatar outra vez a 5. Rocío Campilli, que bateu aí a Mansín Balsinch, dicía que ten o Málaga ese título ligueiro de 2023. Ten dúas copas que gañou en 2020 e 2022, unha Supercopa de 2021 e ese ano 2021 que foi un dos mellores da súa historia, xa que tamén se impuxo nesta competición, a European Cup. Nesa edición da European Cup enfrontouse co Guardés nas semifinais. Gañara daquela o cadro malagueño por 18-23 na Sangriña e despois volveu gañar na volta 21-19. Semifinais da European Cup, o mesmo que estamos a ver agora mesmo, e o Guardés que quere desquitarse. Agora ten un lanzamento de 7 metros e vai haber remuda na portería do Costa del Sol Málaga. Vai entrar Merche Castellanos para intentar deter ese lanzamento de 7 metros. Está preparada María Sancha para lanzar. Outra vez oportunidade de adiantarse no marcador o Guardés. Aí vai e o gol de María Sancha, o seu terceiro na conta dos 6 que leva o seu equipo. Gran produción de María Sancha polo momento nestes 12 minutos que levamos de partido. Volve a entrar Alice Fernández e ataca xa o Costa del Sol Málaga. Polo momento, moi poucos trocos no sexteto de xogadoras. Aí está ese balón que lle pasou aí a Silvia Arderius, chegou hasta Espe López. Arderius que entra por o medio, lanza desde 6 metros e marca o sexto pro seu equipo. Xoga xa rápido Guardés. María Sancha, Cecilia Cacheda. Aí está Sancha habilitando aí Lorena Tellez que entra cara aos 6 metros. Outra vez con Sancha, Cecilia Cacheda defendendo moi pechada o conxunto do Málaga. Agora Lorena Tellez que descarga cara atrás outra vez. Crúzase Ania Ramos. Aí vai Lorena Tellez, lanza dende 9 metros a pelota, marchalle desviada, pérdese esa acción e esa oportunidade de volver a poñerse en vantaxe. E agora que o roubo de balón de Ania Ramos é o segundo que fai aí diante de Espe López, que non está atinada nestes primeiros minutos, por aí está a cadar vantaxe o cadro de Ana Seabra, que xoga xa outra vez en ataque. A busca dese sétimo gol, Cecilia Cacheda, entra 6 metros Cecilia Cacheda, gol de Cecilia Cacheda, gran xogada e sétimo tanto. Vamos ver que está indicando aí a árbitro francés. Pero o gol subiu o marcador. Move xa a pelota outra vez en ataque. Inicia, como sempre, Silvia Arderius. Ese posto de central. E aí está Espe López pola dereita. Isabel Medeiros, que actúa aí como extremo por esa banda dereita. Cruzase aí Campigli, Espe López. Aí está cruzándose cara a esquerda.
Arderius, a pelota de Martina Romero que perde a posesión, a recuperación, o lanzamento moi lonxano e o gol do Guardés que abre por primeira vez unha fenda de 2 goles no marcador. 6-8, gañan as guardesas que se están a impoñer e ten xa a portería baleira, igual que na anterior posesión. O Costa do Sol Málaga está a ter problemas para xerar situacións de lanzamento, pero ollo porque tamén está a ter moitas perdas e o Guardés está se aproveitando perfectamente. Ataca Málaga, Espe López, entra polo medio, aí Arderius, Espe López nos 6 metros, agora tiña o moi sinxelo e marca o gol. Sete a 8, segue gañando o Guardés. Move xa a pelota. Aí está Cecilia Cacheda. Con María Sancha que recibe a falta. Mantén a posesión o equipo galego. A pelota pola esquerda. Agora no medio Cecilia Cacheda. Busca a Berta na dereita. Aí con Jazmín Mendoza. Entra Lorena Téllez, lanza Lorena Téllez, estaba moi bloqueada, pero hai 7 metros. Outro lanzamento de 7 metros a prol do Guardés, o segundo. Tamén está tirando partido desas situacións o equipo de Ana Seabra. María Sancha, diante de Merche, María Sancha que marca o gol, 2-2 desde os 7 metros. E segue sumando, leva xa 4 tantos, a máxima goleadora polo momento do partido, pide tempo morto. Suso Gallardo para o partido o adestrador local porque o Guardés abriu xa unha fenda de 3 goles. Ollo, Costa del Sol Málaga 6, Atlético Guardés 9. Fenomenais noticias as que chegan de Carranque neste partido de ida das semifinais da European Cup. María Sancha levando o peso goleador do Atlético Guardés. Con 4 goles, Cecilia Cacheda marcou 2 polo momento. Lorena Téllez e María Palomo completan a achega goleadora do equipo galego. Por parte local, máis evidentes os problemas co gol. Rocío Campilli leva 3 tantos. E Martina Romero, Silvia Arderius e Espe López marcaron un gol cada unha delas. Rematou o tempo morto, vai sacar de centro o Málaga. Estamos co 6-9, gastada xa a primeira metade da primeira parte. Prácticamente no minuto 16. Polo momento só 6 goles do Málaga. Esa é quizáis a mellor noticia. A Mansín Balsinch leva só unha parada, pero que o Guardés está a defender moi ben e está a roubar moitos balóns. Xoga xa Málaga. Está Martina Romero agora escoltando a Silvia Arderius pola dereita, a pelota pola esquerda e chega o gol. Estela Doiro, que está na pista. Aí está Cacheda, perde a pelota Cecilia Cacheda, cuidado, que parece que tivo efecto ese tempo morto, outra vez aí no man a man, e chega outro gol máis, este de Stichu Berasategui, e reduce o Málaga a desvantaxe a mínima expresión, 8-9. Ten que darlle algo de pausa a este ataque, Guardés, que se viu sorprendido a saída dese tempo morto. Xa con Estela Doiro na pista, unha lenda do balonmán do Guardés, que leva xa varias temporadas neste equipo de Málaga e que o remate da temporada se vai despedir do balonmán. Recibiu a homenaxe da Sangriña cando xogou co seu equipo na pista que fora súa durante tantos anos, coa que se proclamara campioa da Liga no ano 2017, agora perdes ese ataque do Atlético Guardés.
Pensando en que era a última visita, pois a semana que ven volve visitar a Sangriña desta volta na semifinal europea que estamos a ver. E quen sabe si nos playoffs da Liga poderán volver medirse estes dous conxuntos. Polo momento xa saben que nos cuartos de final o Atlético Guardés, que foi cuarto da Liga regular, que acaba de rematar, vaise medir co Porriño. Vai haber derbi galego nesa eliminatoria de cuartos de final. O Porriño acabou no quinto posto, grazas á vitoria de onte, e cítase co Guardés nos cuartos de final da Liga. Pero iso será outra historia. Polo momento estamos aquí con esta semifinal da European Cup, primeira das semifinais. A outra semifinal dispútase aí ás 4 da tarde entre o equipo turco do Bursa, que fora un dos equipos os que eliminara o Porriño na anterior temporada. Ollo a 7 metros, o lanzamento e o gol que empata o partido pro Málaga. O gol de Isabel Medeiros. Xoga xa o Guardés. Parece que había aí remuda na portería. Vai entrar Sabina Mínguez. Polo momento a Mansín Balsinch, que adoita facer moitas intervencións de mérito, non está moi atinada nesta primeira metade. Só parou un tiro. Do mesmo xeito que só parou un tiro Alice Fernández no cadro local. Iso sí, as defensas estánse a empregar con moita efectividade. Vemos aí esa falta. Mantense vivo o ataque do Guardés. E temos un 9-9 no marcador. Eliminatoria empatada polo momento. Agora sí chegou a parada da porteira Alice Fernández. Ataca o Málaga para intentar poñerse por diante, completar ese parcial de 4-0. Leva polo momento 3-0 a pelota cara a pivote, non chega. A recuperación de Blazka Hoffman, habilita a Anier Ramos e a parada de Alice Fernández, que se está agora sí erixindo en chave para a remonta do seu equipo. Esa contra, ese man a man, e que parada de Alice Fernández para evitar o 9-10 a prol do Guardés. Ataca o Málaga. Agora dándolle moita máis pausa aos seus ataques, esa velocidade que lle imprimiu nos primeiros minutos. Non lle saiu ben, perderon varios balóns as xogadoras de Suso Gallardo. Un Suso Gallardo, un adestrador da casa aquí en Málaga, adestrador das categorías inferiores, que substituiu en 2019 o adestrador Diego Carrasco, porque Diego Carrasco faleceu ese ano de xeito repentino. Suso Gallardo colleu os mandos deste Costa do Sol Málaga e levounos a todos os éxitos dos que falábamos ao principio, todos eses títulos, moitas temporadas instaladas as xogadoras malagueñas na elite do balonmán feminino español. Ataca xa o Guardés, aí está Blazka Hoffman, que xa está exercendo aí como lateral esquerda. María Palomo, que se asocia aí con María Sancha atrás, a pelota que amenazaban aí co roubo as malagueñas, pero había falta. Mantense o ataque do Guardés. Pelota para Hoffman. Cecilia Cacheda, dende os 9 metros, non atopa ese espazo, xoga con María Sancha, está con Blazka Hoffman, a posición de disparo de Hoffman e a parada, outra máis, de Alice Fernández, que agora sí está rendendo, e de que xeito pro Málaga. 3 paradas consecutivas nos 3 últimos ataques, mantén ese 9 no marcador do Guardés, e agora desde a dereita o lanzamento, estrelase no pau, non atopa o gol Isabel Medeiros, e o Guardés outra vez a carga a busca do 10º. Pelota cara a dereita, Sancha, Jazmín Mendoza con Sancha, Cecilia Cacheda, Blazka Hoffman, agora buscando na esquerda Anier Ramos e o pé de Alice Fernández, outra parada da porteira. Como está nestes minutos Alice Fernández? Quinta intervención para evitar o gol do Guardés. E volve a atacar o Málaga. Pelota agora con Martina Romero. Martu Romero dirixindo as operacións desde o centro aí. Pola dereita está Bárbara Piñeira. E
Aí está esa circulación moi afastada dos 9 metros. Agora sí, a entrada a Piñeira. Volví a buscar aí a Estela Doiro. Aí está esta galega. Toca a pelota en Ania Ramos. Estivo a piques de conseguir o seu terceiro roubo no partido. Pero a pelota marchoulle pola banda. Mantense o ataque do Málaga. Bárbara Piñeira, pelota na dereita. O cruce aí moi radical buscando a Estela Doiro. Era moi complicado. Escapulla a pelota. Marchou pola banda. Recupera o Guardés, que ten unha nova ocasión para meter o 10º. Cecilia Cacheda lanza moi cruzado, a pelota marchalle fora. Estaba nunha posición moi forzada, pero urxe que as galegas volvan batir a Alice Fernández, que está a coller moitísima confianza. Estamos no 23, hai xa moitos minutos que o Guardés non marca. Ese tempo morto de Suso Gallardo chegou no minuto 15:50. Así que levamos 8 minutos en ver un gol do Guardés. Parcial aí de 4-0. Recuperación de Ania Ramos. Espectacular. Plantase só aí agora sí. O 10º gol do Guardés. Ania Ramos, que xa roubou 3 balóns no que levamos de partido. E esa vitoria momentánea que volve o marcador de Carranque. 9-10. A prol do Guardés. Estamos xa no treito final desta primeira metade en Málaga. E o cadro local que busca outra vez a igualada. Estivo a piques de roubar aí outra vez Ania Ramos, que tocou o balón. Marchou pola banda. Insiste por este costado dereito do ataque. Agora desde o centro Bárbara Piñeira. Defende a moi ben Blazka Hoffman, pero hai falta. Saca Málaga. Está Rita Campos tamén aí na pista. O envío aí que non atopa a portería. Pelota marcha fora. Recupera o Guardés. Parece que devolve as cousas ao seu estado natural, mandando no marcador e atacando para abrir outra vez 2 goles de fenda. Agora con Hoffman polo medio. Xogando aí con María Sancha, está con Cecilia Cacheda. Entra María Sancha, o remate, hai falta en ataque, indica a árbitro, así que recupera a pelota Málaga. Busca Martina Romero, agora sí con velocidade. Chegou ata os 9 metros, pero tivo que recuar e apoiarse atrás. Martu, que xoga a cara a esquerda. Ben chantada aí a defensa do Guardés. Con Hoffman aí lixeiramente adiantada. Pelota aí de Martu Romero e o lanzamento potentísimo para marcar o gol. Outra vez empate, 10-10. Agora que intenta xogar rápido o Guardés. Hai falta. Pelota para Hoffman. E vai haber tempo morto. Pedido por Ana Seabra. Estamos no minuto case 26 e o partido está empatado 10-10 entre o Málaga e o Guardés. A primeira semifinal da European Cup. A outra, dicía antes, ás 4 da tarde entre o Bursa turco, equipo que apeara da competición o Porriño a temporada pasada, e o MSK Juventa de Eslovaquia. Un equipo que xa sabe tamén o que ser finalista desta competición. Nos 4 semifinalistas, 3 foron finalistas xa, o Guardés, o Juventa e tamén o Málaga, que se alzou co título. O Bursa está na que é a súa segunda participación da historia nesta competición despois de xogar a temporada pasada e caer diante do Porriño na segunda eliminatoria. Remata o tempo morto. Imos ver se pode tirar partido o Guardés desta novas instruccións seguramente estratégicas e tácticas de Ana Seabra. Estamos no treito final da primeira metade. É importante conseguir vantaxe ao descanso. Move a pelota o Atlético Guardés. Aí está Cecilia Cacheda. A pelota vai cara a esquerda. Blazka Hoffman buscando ese oco polo medio das dúas defensoras
Sácalle esa falta. Insiste o Guardés no ataque. Aí está Cacheda. Xogando aí con Telles. Cacheda lanza e gol de Cacheda. E hai 2 minutos de exclusión para unha xogadora local por esa acción, seguramente sobre Lorena Tellez. Na entrada aí a cara aos 6 metros. Así que o Guardés en vantaxe e ademais cunha xogadora máis nestes 2 minutos que veñen. Inicia xa o cadro malagueño que está a xogar coa Porta Baleira. 6 xogadoras de pista. Está tirando moito dese recurso Suso Gallardo nesta primeira metade. Iso que está o partido totalmente igualado. Move xa a pelota Málaga. Agardando o Guardés. Pelota de Arderius que quere progresar aí. A entrada deste ladoiro que se cruza. A pelota atrás. Mantén a posesión o Málaga. Romero. Romero que acada esa posición para lanzar desde 6 metros cómoda. Está Sabina Mínguez na portería e non puido evitar o gol. 11-11. Estamos xa nos 3 últimos minutos. E agora ataca en superioridade o Guardés, que non foi quen de defender ese ataque do Málaga. Cacheda con Hauptmann, movendo a pelota. A entrada de Lorena Tellez, buscaba Jazmín Mendoza, pero hubo falta da propia Lorena Tellez nesa entrada, así que perdes esa acción de ataque. Volverá a mover a pelota o Málaga. Xa está aí Silvia Arderius na pista para comandar esa ofensiva con Martina Romero. O seu carón. Entra tamén Estela Doiro. E aí está esa liña poderosa con 3 centrais aí actuando nesa primeira liña. E movendo a pelota. Estela Doiro. Aí está polo medio. Apóyase en Romero. Presiona aí con intensidade o Guardés, pero non é quen de roubar a pelota. Romero. Garda aí esa pelota Romero e perde o balón. Boa defensa do Guardés que recupera a posesión. Inicia aí Sabina Mínguez. Esa nova ofensiva. Estamos no 28,5. Empate a 11. En Carranque. E xa últimas posesións desta primeira metade. Estamos aí a busca desa vantaxe o descanso Promecalia Atlético Guardés, que move a pelota. Lorena Tellez que entra, Lorena Tellez ata os 6 metros e que golazo de Lorena Tellez. Para cadalo 11-12. Moi efectiva Lorena Tellez. Actuando aí como lateral dereita. O seu terceiro tanto no partido. Aí está movendo unha vez máis o Málaga. Moi lonxe da liña de 9 metros está Estela Doiro. Agora quería progresar. Por aí Martina Romero. Non puido lanzar. Non era Silvia Arderius. Agora volve a recuperar a súa posición no centro. Esta sí é Martina Romero. Actuando pola dereita. Arderius, vai cara a esquerda, mete a pelota cara a pivote, non están conectando en absoluto con Rita Campos na posición de pivote. Está a defendela moi ben o Guardés, que recupera a posesión. Aí está ese balón para África Sempere, que está na pista, que lanzou desde os seus 6 metros, pero non puido marcar e cuidado agora a contra, e agora sí, Sabina Mínguez que detén a xogada, pero vamos ver que indicou o árbitro. Que rematou a primeira metade. Pois sí, parada de Sabina Mínguez para pechar estes primeiros 30 minutos e o obxectivo primeiro. Pequeno obxectivo cumprido. O Atlético Guardés que vai con vantaxe. Costa del Sol Málaga 11, Guardés 12. Rematou a primeira metade en Carranque, volvemos cando vaya a iniciarse a segunda. Está a piques de comezar a segunda metade en Carranque, en Málaga, deste partido de ida das semifinais da European Cup 2025-2026,
que polo momento vai gañando o Atlético Guardés por 11-12 diante do Costa del Sol Málaga. A busca dun posto na final na que xa estivo o equipo guardés en 2023. Perdera daquela diante do Konyaaltı turco, logo de gañar por 6 goles na Sangriña, acabou perdendo por 13 ese partido de volta. Queren sacar a Espiña, as da Ana Seabra, que se despide do banco do Atlético Guardés esta temporada e quere marchar con ese título que non puideron traer para Galicia en 2023. En 2025, ano pasado, foi o Porriño que chegou á final e tampouco puido facerse co título, perdeu diante do Valur nunha eliminatoria que se resolvera por un só gol, 25-24 despois do empate en Porriño. Polo tanto, o Guardés busca o primeiro título da European Cup pro balonmán feminino galego. En fronte ten a un conxunto Costa del Sol Málaga, que xa sabe o que é ser campeón desta competición, fixo en 2021. Repasamos o itinerario dos dous conxuntos para chegar ata estas semifinais. O Málaga xogou neste pabillón os dous partidos da segunda rolda diante do Dudelange de Luxemburgo, vitorias 42-14 e 37-11. Xa temos en xogo esta segunda metade da ida das semifinais. Na terceira eliminatoria mediuse co Aukar de Islandia, nun partido de ida aló na illa. Gañou o Málaga por 18-36, despois gañou nesta pista por 27-19. Nos oitavos de final, diante do Zork, unha eliminatoria que se xogou en Serbia e que resolveu, atención a esa parada aí de Sabina Mínguez con suspense para evitar o empate neste primeiro ataque do Málaga. E agora o ataque rápido do Guardés e o gol de Ania Ramos para abrir a fenda, 2 goles, 11-13. Eliminatoria de oitavos en Serbia, como dicía, contra o Zork, 21-24 e 17-22. Gañou os dous partidos o Málaga. E nos cuartos de final, diante do Jasena Kinsbar checo, eliminatoria que se xogou tamén íntegra en Málaga, 33-18 e 23-20. Que significa isto? Pois que 8 partidos, 8 vitorias acumula o Málaga invicto polo momento esta temporada nesta competición. Hoxe está caendo por 2 goles diante do Guardés, 11-13, logo dese gol inicial de Ania Ramos. E agora defendendo o cadro galego moi ben, limitando por momento 11 tantos ao cadro malagueño, que como viamos nesta traxectoria é un equipo que anota moitos goles. Faise coa pelota Sabina Mínguez, recupera Guardés, que está a entrar moito máis enchufado tamén nesta segunda metade que o Málaga. Aí está Hauptmann con Cacheda. Cacheda nos 9 metros, xoga cara a esquerda con Hauptmann, o lanzamento de Hauptmann moi complicado, tiña moita oposición, a pelota marchou directamente fora. Saca xa o cadro malagueño. Atención a esa entrada pola dereita, hai falta favorable ao equipo local. Pola súa banda, o Atlético Guardés entrou directamente na terceira rolda, unha eliminatoria que se xogou en Biala, en Bulgaria, e onde gañou por 19-45 e 24-39 os dous partidos. En Bulgaria, nos oitavos de final, mediuse co Erice de Sicilia, 25-22 na Sangriña, e 19-30, gran vitoria no partido de volta na illa italiana. E nos cuartos de final, nese enfrontamento tamén contra un rival da Liga Española como é o Elxe, vitoria por 21-20 na Sangriña e empate a 20 na volta en Elxe. Por un só gol meteuse o cadro guardés nas semifinais. 5 vitorias e un empate polo momento na súa traxectoria. Pero que conta esta semifinal, este partido de ida no que polo momento vai gañando e con ese gol de Cecilia Cacheda por 3 goles o Atlético Guardés, 11-14, gañan as de Ana Seabra, que están encamiñando moi ben esta eliminatoria. Non é quen, aí está o equipo malagueño, non é quen de marcar. Silvia Arderius volve topar con Sabina Mínguez, que está a facer un gran partido. Dende a súa entrada, non estivo atinada Balsinch,
Só parou un lanzamento dos 10 que lle tiraron. Agora Sabina Mínguez parando varios lanzamentos. 3 paradas de 5 tiros, un 60% de efectividade polo momento da porteira. Atención a Hauptmann, lanzaba aí desde os 6 metros, pitanlle pasos, recupera a posesión Málaga. 11-14, buscan aí polo medio Silvia Arderius, que está prácticamente sempre na pista, moi poucos trocos neste cadro local. A Vaselina non lle sae aí ese lanzamento, dende a esquerda, e recupera Guardés. Volve a mover aí nesa primeira liña con Cecilia Cacheda polo medio. E, lóxicamente, con pausa, con tranquilidade, porque o marcador é favorable, ademais por 3 goles. Camiñamos xa cara ao minuto 5 desta segunda metade. E vitoria polo momento do Guardés. O lanzamento poste, non atopa aí esa portería. Aí na saída estivo a piques de perder o Málaga. Mantivo a posesión Martina Romero. Inicia o ataque, Martina Romero dende moi lonxe para Sabina Mínguez. Mete as mans e impide, négalle o gol a central do Málaga. Volve a mover aí Arderius. Silvia Arderius, pelota para Martu Romero. A piques de perder, Silvia Arderius pegada na esquerda. Martu no medio, deixa cara a dereita, buscando esa posición de lanzamento. Non atopa, pero sí hai falta sobre Espe López. Mantén vivo o ataque o Málaga, protestaba Espe. Pero vai ser lanzamento de 9 metros. Aí está Martu Romero, xogando cara a dereita, con Espe López. E volve a iniciar o ataque. Non está a facer ataques moi longos o equipo malagueño. Aí está esa pelota na liña de 9 metros. Arderius que se levanta, lanza, pelota moi cruzada, marcha directamente fora, recupera o Guardés, que quere xogar rápido por medio de Sabina Mínguez, o envío longo non atopou o seu destino, recupera a posesión Martu Romero e aí está ese lanzamento, e agora sí, chegou a pelota Rocío Campilli, que fai o seu cuarto gol no partido. Había moitos minutos que non entraba en xogo a pivote do Málaga, pero agora sí, acadou o seu cuarto tanto, a máxima anotadora local, con 4 goles, só 12 do Málaga, 14 do Guardés, un partido de baixa anotación polo momento. A pelota aí de Ania Ramos, que veu cara ao medio, Hauptmann, Cecilia Cacheda pola esquerda, Hauptmann no medio, Hauptmann que marca o gol. O gol número 15 pro Guardés, agora intenta xogar rápido e marca a xiña tamén. Pero o Málaga, Soledad López, estrea a súa conta. 13-15, mantense esa vantaxe de 2 goles na prol do Guardés. Move xa a pelota o equipo galego. Aí está Ania Ramos cruzándose con Cecilia. Ven cara ao centro, Lorena Tellez, Blasca Hauptmann. Movendo moi ben o balón o Guardés, chegando á liña de 6 metros por medio de Cecilia Cacheda, que atopa ese espazo e marca un novo gol. O 13-16, minuto 7 e medio, e esta semifinal que vai por moi bo camiño polo momento. Sobre todo porque o Málaga non está a topar os camiños cara a portería agora de Sabina Mínguez. 3 paradas da porteira. Agora atacando pola esquerda e unha nova falta. Situación de 9 metros. E move a pelota a Silvia Arderius. Arderius que lanza desde os 6 e marca. Agora si atopou o gol. 14-16. Inicia outra vez o Guardés. Ania Ramos con Hauptmann e Cecilia Cacheda. Lorena Tellez. Agora está pola
No extremo dereito temos a Carme Castro na pista e moi poucas sustitucións os dous conxuntos. Agora intentaba entrar Ania Ramos, foi cara ao chan. E hai falta a prol do Guardés. Move Cecilia Cacheda. Busca esa entrada aí na área, pero non atopou. E agora que se equivoca na saída é a porteira do Málaga. Así que recupera outra vez o Guardés. Move Cecilia Cacheda. Un Atlético Guardés que se volve a medir con rival da Liga, igual que acontecera na anterior eliminatoria. Polo momento nestas últimas temporadas xogou competición europea contra equipos de 18 nacionalidades distintas, o que dá a idea a ese lanzamento agora dende o medio que non atopa aí Lorena Tellez. Pero hai 7 metros. 7 metros a prol do Guardés. E volve a pista Merche Castellanos. E entra na pista María Sancha, especialista. Que anotou polo momento 2 tantos dende os 7 metros. Lanza e anota. Gol de María Sancha. O seu quinto gol. Máxima anotadora por diante de Cecilia Cacheda, que leva 4. Pero importante, 14-17, mantense esa vantaxe de 3 goles na que se instalou o Guardés dende o inicio desta segunda metade. Move a pelota o Málaga. Aí está Silvia Arderius. Martu Romero xogando cara a dereita. Outra vez para Silvia Arderius que quere chegar aos 6 metros. Martu Romero amaga. Martu Romero que se levanta e a pelota que marcha fora. Volve recuperar a pelota o equipo galego. Blasca Hauptmann. Aí está Cecilia Cacheda cruzando a divisoria con toda a calma do mundo. Minuto 10:30 da segunda metade. Málaga 14, Guardés 17. Agardan as xogadoras do Málaga. Por o momento non entra agora sí Hauptmann que gaña a liña de 6 metros e que boa xogada de Hauptmann para meter a eslovena un novo gol. O seu segundo no partido e obriga agora a parar o encontro o técnico local Suso Gallardo porque o Guardés está a gañar por 4 goles, 14-18. E isto xa empeza a ser o treito definitivo do partido. Estamos xa chegando ao minuto 11 e a vantaxe xa é considerable. Estes dous equipos coñécense a perfección e os seus dous adestradores, por suposto. Repasamos os resultados dos seus enfrontamentos na Liga. Na sétima xornada enfrontáronse neste mesmo pabillón e aí gañou o Guardés por 23-24. Por un só gol levaron o triunfo as de Ana Seabra. Pero na xornada 20ª, aló polo mes de febreiro, 22 de febreiro, o Málaga asaltou a Sangriña, levou o triunfo por 19-25, daquela por 6 goles de vantaxe, mal resultado. Como precedente, pero hoxe estamos a ver unha cousa totalmente diferente. O Guardés está a ser superior, está a defender moi ben e está a marcar con relativa facilidade nos seus ataques. Iso ten por diante o equipo galego no marcador por 4 goles. Move xa a pelota Estela Doiro, a guardesa, que entrou a pista, aínda non está totalmente recuperada deses problemas que tiña nunha deda, e por iso non está a gozar de moitos minutos, pero aí está Estela intentando chegar aos 6 metros, saca a falta, mantén viva este ataque do Málaga, e vai mover Campilli atrás, Silvia Arderius que chega aos 6 metros, Silvia Arderius agora lanza en bote e o gol que sube o marcador, 15-18, e move xa o Guardés. Non
hai pausa neste encontro. Blanca Hauptmann, que xoga con Lorena Téllez. Esa primeira liña, as tres xogadoras prácticamente todos os minutos do encontro están en pista. Lorena Téllez aí chegando 6 metros. Saca a falta. Pelota aí na liña de 9 metros. Lorena Téllez. Cecilia Cacheda topa aí ese espazo. Baile Cecilia Cacheda cara aos 6 metros. E hai penalti, 7 metros. A prol do Guardés. Un máis. Vai ser o cuarto do partido. En cartón amarelo aí. Que amosa a colexiada francesa. Pois María Sancha, que se vai encargar de efectuar o lanzamento. Agora non hai remuda na portería, vai estar Alice Fernández intentando deter o lanzamento. Merche Castellanos non se impuxo ningún deles e aí está Alice Fernández que mete o pé e evita o cuarto gol de penalti de María Sancha no partido. Salva a situación o Málaga, que vai a atacar agora pola esquerda con Estela Doiro. Arderius, move a pelota, aparece Rocío Campilli. Aí está Estela Doiro, non chega a rachar aí, apóyase en Espe López, a pelota outra vez para Doiro. E agora o pase moi impreciso de Silvia Arderius, perde a pelota ao Málaga, recupera o Guardés que quere xogar con rapidez, aí está o gol de Carme Castro para volver a restablecer eses 4 de vantaxe pro Guardés. E aí está o Málaga que non atopa solucións en absoluto neste partido. Volve mover aí nesa primeira liña. Arderius, aparece Campilli aí, que está a sair moito da posición de pivote. Estela Doiro, nos 6 metros agora sí, Estela Doiro que marca o seu segundo gol no partido. Mais 3 pro Guardés. Movendo a pelota con moita calma. Queda aí descolgada Espe López. Nesa defensa aí 5-1, pero queda aí, pues semella que cubrindo aí a Cecilia Cacheda. E Lorena Téllez a que busca a liña de 6 metros. E unha nova falta sobre Lorena Téllez, moi poderosa aí nesa parte da pista. Entra África Sempere na rotación. Cecilia Cacheda, bloqueado ese lanzamento, non chega aí tampouco África Sempere para poder marcar. Recuperou Málaga, hai con moitísimos problemas, Ania Ramos defendendo moi ben, evita polo menos esa saída a contra e ataca xa en estático o Málaga. Por medio de Silvia Arderius. Estela Doiro. Imos chegar xa a metade da segunda parte. 16-19, gaña o Guardés en Málaga. Aí está o lanzamento lonxano de Espe López, as mans directamente de Sabina, que quería iniciar o ataque rápido, pero finalmente optou por unha solución máis tranquila e o ataque estático do Guardés, que está a funcionar moi ben. Cecilia Cacheda. Cecilia xoga con Hauptmann, agora equivocouse, buscaba Ania Ramos, pero houbo falta. Mantén a posesión o Guardés. Agora ten a portería Baleira, o equipo galego. Vamos ver se tiran partido desa situación. Lorena Téllez buscando no extremo a Carmen Castro. Lanzamento que se estrela no poste. Non houbo gol. Vamos ver se poden recuperar. Si, xa está Sabina Mínguez na pista. Ataca o Málaga. Agora tamén con calma. Pelota para Estela Doiro nos 6 metros. Estela Doiro e hai 7 metros. Agora a prol do Málaga. Pois se non me trabuque o primeiro que hai no partido. Sigue Sabina Mínguez aí baixo aos paus. E vai tirar Isabel Medeiros. Aí está o amago, outro amago e o gol de Isabel Medeiros. Marca Málaga 17-19.
ollo que a vantaxe vai se reducindo, e agora só de 2 goles. Temos a María Palomo aí na pista. Algunhas rotacións no equipo de Ana Seabra. Volve María Sancha. Aí a colocarse á esquerda de Cecilia Cacheda. Entra tamén África Sempere. Aí está Cecilia. A pelota cara dereita con Lorena Tellez. Aí está Carmen Castro que marca o gol. 17-20. 3 arriba outra vez o Guardés. Ten que ser complicado pro Málaga, que cada vez que se achega no marcador, volve a reaccionar o Guardés para restablecer esa vantaxe. Está prácticamente constante en toda esta segunda metade. E aí hai falta pro do Málaga. A pelota polo medio. Espe López, que circula aí, quería lanzar dende moi lonxe, caelle ese rexeitamento a ela mesma e acaba marcando 18-20. Non valía esa acción, así que ese gol non sube o marcador. 17-20, mantense a vantaxe de 3 pro Guardés, que ten outra vez a portería baleira. Intentando volver a esa máxima de 4, que xa tivo minutos atrás no partido. A pelota de Cecilia para Lorena, circulación, a pelota cara dereita e outro gol. Repítese a anterior acción prácticamente e o 17-21. Aí está movendo a pelota o Málaga. E aí está o cara esquerda. A pelota de Silvia Arderius para a dereita con Martu. O balón circula totalmente, acabas estrelando no poste. Despois pensou que tocou Sabina Mínguez primeiro e evitou ese gol de Isabel Medeiros. Pero mantén a posesión o Málaga porque hubo falta. Estela Doiro con Silvia Arderius. Outra falta prol do Málaga. A pelota polo medio. Aí quería metela por debaixo das pernas. Silvia Arderius e perde a posesión. Recuperación do Guardés, que ataca para poñerse 5 arriba. Imos ver se consiguen as de Ana Seabra coa porta baleira. Aí está ese ataque. A pelota aí para Jazmín Mendoza. Cecilia Cacheda con Lorena Tellez. Jazmín que anota ese lanzamento en suspensión. 17-22. 5 arriba pro Guardés. E hai tempo morto na pista, solicitado por Suso Gallardo. Estamos a 10 minutos do final do partido e estamos co Guardés 5 goles arriba. Gran resultado polo momento pro equipo galego camiño desa segunda final da súa historia na European Cup. Repasamos o apartado goleador con Cecilia Cacheda e María Sancha, con cada seus 5 goles. Lorena Tellez leva 3, Carmen Castro leva 3 tamén. Dende esa posición de extremo dereito, Ania Ramos con 3 goles desde o extremo esquerdo, Blasca Hauptmann suma 2 e María Palomo completa unha anotación moi ben repartida por parte do cadro galego. Rocío Campilli é a que comanda a anotación xa dende hai moitísimos minutos con 4 goles no Málaga. Martu Romero e Silvia Arderius meteron 3 cada unha. Estela Doiro leva 2. Isabel dos Santos tamén. E Sole López 1. Estichu Berasategui 1.
e Espe López 1. Esa é a repartición dos goles dun Málaga que lle está a costar muitísimo máis chegar aí a posicións claras de lanzamento. Aí está Estela Doiro, defendida por África Sempere. Marchaba cara e vai recibir os 2 minutos de exclusión África Sempere nesa acción defensiva. Pois vai quedar cunha xogadora menos o Guardés para defender este ataque importante do Málaga. Porque está 5 arriba. Imos ver se poden aguantar este resultado que é inmellorable de cara ao partido de volta na Sangriña. Move a pelota o Málaga. Aí está esa entrada desde atrás e o gol. Gol do Málaga, 18-22. Mantense o máis 4 pro Guardés, que vai atacar con 6 xogadoras de pista. Portería Baleira. Movendo aí a pelota Lorena Téllez con María Palomo, que está agora no medio. Chegania Ramos, dende a banda, Lorena Téllez. Lorena, que por aí ten moitas defensoras, pero hai falta. Lorena Téllez, que está a sacar moitísimas faltas a prol do Guardés. Move María Palomo. Subía aí a árbitra francesa. E agora sí, move a pelota o Guardés. Cecilia Cacheda. Vai Cecilia. Lorena Téllez, desde aí, prácticamente sen saltar, en mete o gol 23 pro Guardés. O cuarto na súa conta particular. E o Málaga que non lle dá pausa a isto porque quere aproveitar eses 2 minutos de vantaxe. Dos que aínda lle quedan algúns segundos. Move a pelota Silvia Arderius, a pelota circula cara a esquerda con Espe López, que acaba marcando tamén. Estamos co 19-23. 8 minutos por diante. Estamos agora sí nos minutos decisivos. Volve a atacar coa porta Baleira o equipo galego. Estamos nun treito con maior anotación por parte dos dous equipos. Move Ania Ramos, María Sancha. Ania Ramos que entra aí, non puido buscar a Lorena Téllez porque estaba a ser agarrada, así que hai falta prol do Guardés. Move a pelota Cecilia Cacheda. Volve Ania cara a esquerda. Cecilia amaga o lanzamento, Lorena Téllez, outra vez Cecilia, atrae defensores e a Ania Ramos que deixa a pelota cara atrás e a remate aí o lanzamento de María Sancha que non atopa a porta. Perdeuse esa acción ofensiva do Guardés. 19-23, ataca Málaga. Xa recuperou a sétima xogadora o equipo galego. Rematou esa exclusión de África Sempere. Hai falta a prol do Málaga. Move Rocío Campilli, cara atrás. Silvia Arderius, movendo sempre dende esa posición de central. Estela Doiro agora acumulando moitos minutos. A Martu Romero que non pode lanzar. O balón que vai cara a dereita, ese último lanzamento de Isabel Medeiros, pero cometeu falta. A extremo dereita de Málaga e a pelota que volve a poder do Atlético Guardés. 4 goles arriba, Cecilia Cacheda. Entra Blanca Hauptmann para colocarse a súa esquerda. Logo duns merecidos minutos aí de descanso, Cacheda. Pelota para María Sancha. Amagou aí. Volve a apoiarse en Cecilia Cacheda. Hauptmann. Outra vez Cacheda. Pelota polo medio para África Sempere que marca o gol número 24. 5 arriba pro Atlético Guardés. 6 minutos por xogar en Carranque. A ida da semifinal da European Cup que marcha por moi bo camiño pro Atlético Guardés. Falta pro o do Málaga. Move xa a pelota na súa primeira liña. Aí está a entrada, quería buscar atención a porta Baleira, o lanzamento lonxano e gol! Gol do Guardés e ollo porque o equipo galego gaña por 6 goles. 19-25. É a máxima vantaxe do partido pro equipo de Ana Seabra, que conforme foi aumentando a exixencia e as urxencias polo marcador,
estáse atopando cada vez máis cómodo este equipo. Hai agora unha invasión da área aí, así que recupera outra vez o Guardés, que ataca, agarrón aí sobre María Sancha, falta prol do Guardés, que agora, lóxicamente, non quere acelerar o ritmo do xogo, porque está a gañar por 6, está a ter a posesión e estamos dentro xa dos últimos 5 minutos do partido. Move Hauptmann con Cecilia Cacheda, María Sancha, Cecilia acelera aí, quería buscar a Hauptmann, pero entregoulle a pelota rival e houbo falta e queda mancada a xogadora do Málaga. Logo dese choque con Blasca Hauptmann. Imos ver se se recupera. Por o momento está o xogo detido. E vai haber 2 minutos. Aí está esa sinalización. Así que Blasca Hauptmann, que vai deixar o seu equipo en inferioridade os 2 vindeiros minutos. Era Martu Romero, a xogadora que quedaba aí tendida. Marcha Hauptmann. E unha nova inferioridade numérica. Imos ver como a xestiona o equipo de Ana Seabra. 25-24. Ataca o Costa del Sol Málaga. Agora tampouco lle quere dar moita velocidade a esa ofensiva. A pelota circula. Estela Doiro agora polo medio, a pelota cara a dereita, e agora si hai gol. Gol o 20-25, apenas 15 segundos tardou en marcar o cadro malagueño nesa superioridade numérica. Move xa a pelota equipo galego. A pelota aí para Lorena Tellez e está con Jazmín Mendoza. María Sancha, Nia Ramos. Moita mobilidade agora nas xogadoras exteriores. Aí está Lorena Tellez que quere entrar aí, defendida por Estela Doiro, pero houbo falta. Mantense o ataque. Está coa porta baleira o Guardés. Urxe finalizar a xogada. Cacheda, cae Cacheda e hai falta. O máis importante, gastando aí segundos desa superioridade. Agora parase o tempo. Están aí secando esa pista despois da caída. E sácase xa a infracción. Cecilia Cacheda. Lorena Tellez busca aí a Jazmín Mendoza, que ven cara ao centro. Cacheda, que mete a pelota interior. O lanzamento é 7 metros. A prol do Guardés. 7 metros para intentar restablecer eses 6 goles de vantaxe. Quedou aí Carme Castro lixeiramente mancada, pero xa se recupera. E parece que vai Lorena Tellez. Vai ser a encargada de lanzar ese penalti. María Sancha topou antes coa porteira e agora Lorena Tellez que marca. Marca o seu quinto gol. Marca o gol número 26 do Guardés. 6 arriba o cadro galego. 3 minutos por xogar. Teno na man o equipo de Ana Seabra para traer un resultado favorable de cara ao partido de volta. Dentro dunha semana na Sangriña. A pelota dende a dereita, topa co poste, non sae. Mala sorte, porque mantén vivo ese ataque Espe López. E agora xoga Silvia Arderius. Con calma aí, intenta asegurar o Málaga ese ataque cun gol. A pelota que circula outra vez cara á esquerda. Pero non se descompón o Guardés. Cuidado que pode roubar. Finalmente acaba o balón en poder de Estela Doiro, que atopa así espazo. E hai gol de Estela Doiro. O terceiro tanto para a galega. 21-26, pero xa só faltan 2 minutos para que isto remate. E ataca o Guardés. Porta baleira. Movendo a pelota. Primeira liña. Lorena Tellez con Cecilia Cacheda. A Cecilia deixan entrar ata os 9 metros. Volve a pelota outra vez para Lorena. Circula cara a Jazmín Mendoza, que non atopa a posición de lanzamento. Volve mover cara ao medio. O lanzamento lonxano agora topa con Alice Fernández, que evita o gol do Guardés. 5 arriba o equipo galego, pero o Málaga quere seguir reducindo esa desvantaxe. Agora hai 7 metros. 7 metros nesa entrada de Estela Doiro.
E outra oportunidade para o tempo pro Málaga, que quere colocarse outra vez a 4. Volve a Mandín Balsinch. Os paus. Vai lanzar Isabel Medeiros. Amaga. Tira Isabel Medeiros e mete o gol. Terceiro para a xogadora que coloca 22-26. Vantaxe de 4 pro Guardés, que ataca. Estamos a piques de entrar no último minuto do partido. Hai tempo morto solicitado por Ana Seabra, que quere planear un bo ataque e volver colocar o seu equipo 5 por arriba. Bueno, pois estamos aí con 66 segundos por xogar neste partido de ida das semifinais da European Cup, en que arranque entre o terceiro e o cuarto clasificados da Liga Española na fase regular, e o resultado seguro que asinaba calquera destas xogadoras que están aí recibindo as instruccións de Ana Seabra. Están 4 goles arriba. Moi boa renda de cara ao partido de volta. Isto aínda non rematou. Teñen a posesión para intentar meter algún gol máis. O descanso chegarase co resultado de 11-12, polo tanto temos un 11-14 nesta segunda metade. Mellor o equipo galego, que vai sacar aí por medio de María Palomo. Move a pelota xa. A busca do gol número 27. Cecilia Cacheda, cuidado que pode perder o balón, perdeu a posesión, cuidado ese lanzamento moi lonxano, vai ser o gol. Eso era o que non podía acontecer. 23-26. Redúcese a 3 a vantaxe galega, pero o Guardés aínda vai ter outro ataque máis. Faltan 40 segundos. Ania Ramos. Importante non perder a posesión. Cecilia Cacheda. Move a pelota cara a dereita. Jazmín Mendoza non atopa posición de lanzamento. Lorena Tellez. Cecilia. Move atrás María Sánchez, atención, non topa coa porteira. Alice Fernández, outra vez, decisiva. E cuidado que o Málaga non marque ningún gol máis, porque senón toda a vantaxe vai quedar en 2 goles. Aí está movendo a pelota, 15 segundos. Marchaba este Ladoiro, pero houve falta. Move a pelota Málaga, que vai ter o último lanzamento, 3 abaixo. A pelota de Arderius. Cuidado que está en 6 metros e vai chegar o gol. O gol 24-26. Como se complicou nos últimos segundos este partido, porque o Guardés gañou esta ida das semifinais, pero vai traer só 2 goles de renda a Sangriña. O resultado final, Costa del Sol Málaga 24, Atlético Guardés 26. Houbo ata 6 goles de vantaxe para as galegas durante este treito final da segunda metade. Finalmente van ser 2, 24-26, a resolución desta eliminatoria de semifinais europea dentro dunha semana na Sangriña. E así rematamos. Isto foilles todo. Pasen vostedes moi boa tarde.